Deles depende o futuro do sector turístico en Galicia. Son alumnos e alumnas do Máster en Planificación e Xestión de Produtos Turísticos da Universidade da Coruña que visitaron o Salnés para coñecer un dos produtos enoturísticos de referencia na zona, a ruta do viño Rías Baixas. Se llevan una visión general, ¿no?, de lo que es la ruta, en qué trabajamos, el esfuerzo tan grande en temas de promoción, ¿no?, pues en seguir trabajando en pro de nuestros asociados, en poner en valor el trabajo que hacemos. Para que sepan o que significa unha ruta, o Club de Produtos Ruta do Viño de España, no? Entre elas aquí temos a Rías Baixas, que é a primeira ruta que hubo en España, e bueno, para que vexan en que consiste, que implica o sector primario, secundario, terciario. A primeira das actividades foi unha charla impartida polo propio persoal da ruta. Nela púxose o acento na vocación colaborativa do proxecto. Nuestro producto turístico, desde luego, es un producto en alza, de moda, y que nuestros asociados lo están haciendo muy bien, pero esa necesidad de mirar lo que hay alrededor, ¿no? Que otros productos turísticos tenemos en Rías Baixas maravillosos que combinan a la perfección con esa enogastronomía. A xornada incluiu paradas na adega Gil Armada e no Hotel Carlos I de Sanxenxo. La primera visita es más enfocada a patrimonio, no centrada tanto en elaboración de vinos, bueno, sí un poco en destilados, pero más centrado en tema de patrimonio, de pazo tradicional gallego, de los jardines, del emparrado y demás. Luego irán a ver la gestión de un hotel de 4 estrellas en Sanxenxo, de un poco cómo un hotel está adherido a una ruta del vino, ¿no?, y cómo gestiona esa promoción también internamente del enoturismo. E para rematar, coñeceron a dinámica de Pazo Baión, adega asociada á ruta cunha forte aposta polo enoturismo. Una bodega con un gran esfuerzo, ¿no?, y desarrollo del enoturismo como línea de negocio, para que vean, pues, las diferentes tipologías de visitas, cómo gestionan el tema de horarios, cómo combinan el viñedo con la explicación de la elaboración, bueno, que se lleven una visión muy general. Esta non é unha experiencia nova porque a UDC e a Ruta do Viño levan colaborando máis dunha década organizando xornadas como esta. Os docentes explican que este tipo de visitas permiten ao alumnado pasar da teoría á práctica, porque o mellor xeito de coñecer o proxecto é vindo aquí, vindo aquí precisamente a ver o que é. Mais aínda indicou o profesor Rivas, tendo en conta o peso que está a gañar o enoturismo e o que iso pode supoñer para a economía galega. O enoturista gasta máis cartos que o turismo internacional, que xa é moito decir. Dende a Ruta do Viño Rías Baixas abren a porta a colaborar con outras entidades en materia formativa que teñan interese en coñecer como se xestiona este produto enoturístico.